A Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia quere conseguir a declaración da Illa de Sálvora como ben de interese cultural. Con este objetivo están a realizar a primeira fase da consolidación da aldea de Sálvora, con actuacións nas vivendas, a retirada de residuos e a recompilación de útiles. Uns traballos aos que a Consellería de Medio Ambiente destina un orzamento de 230.000 euros. Así o anunciou a Conselleira Beatriz Mato que esta mañá supervisou os traballos na Illa. A conselleira de Medio Ambiente visitou esta mañá a Illa de Sálvora, acompañada polo alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, o senador José Luis Torres Colomer e un grupo de voluntarios entre os que se atopan varios usuarios de amigos. A conselleira recordou que a Xunta de Galicia ten o firme compromiso de proteger e ensalzar os valores que representa o parque, polo que se traballa na elaboración do Plan Director da Paisaxe Cultural da Illa de Sálvora, un proxeto que se enmarca tanto no Plan Nacional de Arquitectura Tradicional como no de Paisaxe Cultural, ambos desenvolvidos polo Instituto do Patrimonio Cultural de España en colaboración coas comunidades. Avanzou tamén que outro dos retos da actual xunta é conseguir a declaración da illa como ben de interese cultural. Para acadar ese objetivo, un dos primeiros traballos foi levar a cabo a primeira fase de consolidación da aldea de Sálvora, con actuacións nas vivendas e retirada de residuos e a recompilación de útiles como potas, cubertos ou pezas de mobiliario para nun futuro espoñelos ao público. Uns traballos aos que a Consellería de Medio Ambiente destina un orzamento de 230.000 euros é que máis ala do seu valor natural e paisaxístico e da súa diversidade, esta isla en concreto ten un valor importante etnográfico e mesmo tamén cultural. Un valor que queremos desenvolver e protexer nun traballo que estamos facendo dende hai dous anos, que é a elaboración dun plan director de paisaxe cultural da Illa de Sálvora, que é o primeiro que estamos a desenvolver na nosa comunidade e que forma parte tamén dun plan nacional de arquitectura e paisaxística que se está desenvolvendo tamén dende o Estado. Isto é a maneira de poñer en valor a integración que hai dentro do paisaxe natural con todos os elementos construídos que hai na na illa E mesmo tamén estamos avanzando, da man tamén da Consellería, este traballo estábamos facendo a, a Consellería de Educación, pero tamén estamos avanzando en tentar declarar esta illa, illa ben de interés cultural, é dicir, un BIC. Para facer todo isto temos que facer un esforzo, e este esforzo principal bueno, pues, leva consigo un investimento para poder arranxar e mellorar, se si cabe, a, a aldea e todas as instalacións que están na aldea, as vivendas que están na aldea, onde estamos a investir 230.000 230, mil, 230 140.000 euros para avanzar nesa consolidación desta illa como ben de interés cultural. A conselleira trasladou que a xunta intentará optar os fondos que o Estado destina a conservación e enriquecemento do patrimonio histórico, co fin de poder financiar a adecuación da fábrica de salgadura do antigo bar do Faro, así como das demais vivendas e horreos que se conservan na illa. Construcións que están catalogadas e que contan cunha ficha individual para ser incluídos no BIC. Finalmente, sinalou que hai outro vector que influe no mantemento deste patrimonio e que é unha tarefa de todos, polo que só atuando con responsabilidade seremos capaces de conservar, manter e gozar destas soias da natureza. Agradeceu así o traballo que están a facer os voluntarios, pois co seu traballo contribúen á conservación do patrimonio cultural, da biodiversidade e dos elementos etnográficos e culturais que fan de Sálvora un sitio único e especial. Aproveito de alguna maneira para agradecer a labor que, como a sempre, venga a desenvolver unha institución como é Amicos, neste caso apostando pola integración das persoas con capacidades distintas, é dicir, as persoas con discapacidade, pero tamén por eh, apostar porque estas persoas con discapacidade tamén coñezan e participen da preservación do noso principal patrimonio que é a natureza. A conselleira salientou que os datos de visitas á Illa de Salgora poñen de manifesto a consolidación deste espazo natural como destino turístico destacado dentro da Comunidade marca da Arousa. Mato Otero salientou que os máis de 10.000 visitantes que se prevé registrar ao longo deste ano constituen un máximo para a illa e un reforzo ao objetivo da xunta por poñer en valor este espazo natural. Neste sentido avanzou que se ven o ano pasado o número de visitantes ás illas do Parque Nacional rozou por primeira vez a cifra de 400.000 persoas este ano se podrá superar aclarou que esta demanda ten a súa razón de ser no esforzo de promoción e divulgación que realizan, complementado cun programa de actividades no que destaca a actividade Starlight.